Continúa a busca do pescador desaparecido de Boiro. A súa familia perde a esperanza de atopalo con vida logo de 4 días sen ter unha pista del. Cuarto día de busca de Félix Triñanes, pescador desaparecido na noite do luns na praia de Mañóns, do que non se atopa rastro. A Garda Civil liderou unha xornada máis operativa de rastrexo no que participaron 4 patrullas, a Xega, a Policía Local de Boiro, a Protección Civil e o helicóptero do Instituto Armado. Cubriron a costa e foron despregándose en círculos dende o lugar onde se atopou o vehículo do boirense. Tamén se sumaron unha xornada máis veciños, entre eles familiares, que xa perderon a esperanza de atopar a Félix Triñanes con vida. A ver si agora aparece o cadáver, porque encontralo con vida agora parece un pouco imposible, pero aí andan todos os medios e sobre todo o vecindario de Abanqueiro anda a todas as horas por aquí, pero cantidad de xente mirando e, bueno, na playa parece imposible, aínda que sempre queda un resquicio que pode aparecer dentro da playa, pero non se ve así moita posibilidade. O operativo tamén se desenvolveu en terra, tomando como referencia o lugar onde deixou o coche aparcado, pero sen resultados, ademais de ir polos sitios aos que Triñanes habituaba a ir cando salía a pescar. Tamén con cans e iso é un pouco inútiles nos sentimos buscando, pero bueno, hai que seguir buscando porque el ten que estar ou na playa ou no monte, pero por aquí moi lonxe do coche, onde deixou o coche non debe de estar, pero si flotou ou calquer cousa foi mar abaixo, vai de ti a saber onde está. Pero xa ves que hai a xente agora buscando por mar, por terra, por todos os lados e non hai rastro, e que unha das cousas que nos preguntamos é que a frangada que levaba, roupa que levaba, a gorra, e que non aparece absolutamente nada. Tan só o seu vehículo, Deira apunta que o seu curmán coñecía moi ben a zona, a praia de Mañóns, xa que era un namorado do mar e da fachá. Sempre pudo caer, pasarlle algo, pero non aparece e seguimos buscando con poucas esperanzas de encontrarlo con vida ou sin ninguna esperanza, pero polo menos que aparezca o cadáver e home, señora, habrá que esperar 8 ou 10 días para que aparezca, no sentido en que empece a flotar os cadáveres da xente que morre no mar, acostumbra entre 8 e 10 días flotar e a ver se aparece. Apunta que no operativo intentaron recrear o percorrido que o desaparecido facía cando se achegaba a Mañóns a pescar. Moitas veces el collía esta parte de aquí, viña facheando por aquí, subía exactamente por aquí e iba polo monte aquí a donde deixaba o coche. E conto unha anécdota. É dicir, é que a él varias veces a Policía Autonómica e os vigilantes o esperaban onde estaba o coche, e el metíase por aquí, iba por detrás do coche, mirando se había alguén ali onde o coche ou non. E era, bueno, unha posibilidade, pero fomos cantidad de xente a Guardia Civil con cans e todo por aí e non hai rastro de ninguna clase. Hai unha hipótese xa que levaba un vadeador e ás veces, dependendo de como se cae ao mar, convértese en flotador. Si foi polo mar abaixo cos flotadores do vadeador, sabe Dios o que lle pudo pasar, porque, repito, se había unha persona que conocía todo este mar e que conocía a última pedra de aquí, era Félix, e que morrera aquí no mar, pois algo moi raro tuvo que pasarlle, unha caída mesmo, cun mal golpe ou un mareo, calquer cousa, pois acabou coa súa vida. Sinala que seguirán buscando a Félix, a pesar de que ata o momento non hai pistas do que puido pasar. Unha persona enamorada do mar e enamorada de andar pescando e disfrutando do mar. Se outros poden disfrutar con outras cousas, Félix disfrutaba do mar e bueno, me dicía un familiar estes días, bueno,
morreu no que el amaba, pero non é Consuelo.